A directora xeral de Administración Local, Marta Fernández Tapias, fixo entrega ao Concello de Noia deste vehículo. A Xunta financiou o 70% da compra, que ascendeu a 37.000 euros. Trátase dun vehículo híbrido destinado a labores medioambientais. Un vehículo que vai a facer funcións medioambientais e de apoio á policía local, un vehículo que reúne unha serie de características para poder desenvolver esas tarefas, que ao mesmo tempo supón un investimento de en torno aos 40.000 euros, que foi, digamos, xestionado a través dun convenio de colaboración entre a Administración da Xunta de Galicia, a través da Consellería de Vicepresidencia e o propio Concello. A directora xeral aproveitou tamén a visita para comprobar o resultado das obras levadas a cabo nas dependencias da Casa Consistorial, que foron sufragadas con cargo á convocatoria de axudas de vicepresidencia de preto duns 30.000 euros e que supuxeron, entre outros aspectos, a mellora da iluminación e a dotación de novo mobiliario. Non son grandes investimentos, son axudas de 40.000 euros cada unha, pero que son moi necesarias para mellorar a vida da veciñanza e que os concellos agradecen especialmente estas pequenas obras que sí melloran, por unha parte, eso que dicía antes, a calidade de vida de todos os cidadáns, en este caso dos funcionarios e dos empregados do concello, que van a tener unha mellor estancias para poder traballar. Este ano saldrán de novo estas dúas liñas, a do Fondo de Compensación Ambiental, repito, que lo que queremos conseguir é unha Galicia máis verde, e por outro lado a Orden de Infraestructuras, que estará dotada con 1 millón de euros máis para poder realizar infraestructuras en todas as instalacións que presten servicios públicos e que sean de titularidade municipal. Este investimento vense a sumar ás numerosas axudas que a Consellería de Administracións Públicas veu destinando a Noia nos últimos anos. Entre elas hai que destacar tamén a adquisición dunha máquina compacta para a Mancomunidade Serra do Barbanza, cunha achega de 70.000 euros.